¿Y qué podemos botar no composteiro? Pois todos os restos de comida, tanto crus como cociñados, restos de froitas, de verduras, de carne, de peixe, cáscaras de ovo, barras de café, incluso podes botar servilletas ou papel de cociña, sempre que sexa branco e sin tinturas. Do teu xardín podes botar restos de flores, restos de follas, e da túa horta os restos da colleita e as ervas. Tendo en conta de que se estos restos son verdes, o debes de mezclar coa mesma cantidade de estruturante, e os restos da colleita, se son demasiado grandes, e convinte que os piques un pouco coa tixeira. Tamén, se dispós de restos de poda, os podes usar como estruturante.